Que tal? Moi boa noite, un saúdo nesta xornada xa de martes, e día 24, imos dar conta da información local como facemos cada noite ao chegar esta hora na televisión local. Imos comezar hoxe falando deses plans de emerxencia para as presas hidráulicas. En As Pontes, na presa popularmente coñecida como Pantano, a presa da Ribeira, xa se teñen posto en marcha estes plans, xa se teñen cotexado, pero agora toca que o coñezamos tamén a poboación civil e que saibamos como soa unha alarma no caso improbable de que algún día sexa necesaria. Mañá escoitaremos esas alarmas. O Encoro da Ribeira volverá a ser mañá obxecto dun novo simulacro. É que a Xunta de Galicia porá en marcha o sistema de sereas da presa das Pontes para comprobar o seu correcto funcionamento e tamén para que a poboación se familiarice con este tipo de sinais acústicos, no remoto caso de que o Coro Pontes colapse. Malia que o risco de rotura é ínfimo, a exixente normativa de seguridade actual fai obrigatorio contar cun plan de emerxencias que inclúe a resposta eficaz a esta situación. Neste senso, o Concelleiro de Medio Ambiente sacaba a ferro esta posibilidade, apuntando que este tipo de infraestructuras son obxecto de controis constantes. Iso sí, Manuel Rodríguez pediu á veciñanza que aproveite para sacar partido desta información e preparación á hora de identificar as sereas e coñecer o proceder correcto. Hai unha vigilancia constante, se unha presa vai romper meses antes, días antes e incluso horas antes, vaise saber. Entonces hai tempo de sobras para avisar a poboación, evacuala se fora necesario. E en este caso estamos falando das sirenas. A proba esta das sirenas, utilizaríamos as sirenas xa no último caso. É dicir, en primeiro lugar, hai unhas rutas por onde a Policía, a Protección Civil iría avisando a población e en último caso, cando xa non hai volta atrás, aparecerían as sirenas. En ese momento sí que debería estar todo o mundo evacuado. Se non se está e usas as sirenas, se che dá tempo a escapar aos puntos de reunión, estupendo, e se non, pois colocarse no punto máis alto posible. O simulacro de mañá será semellante ao xa realizado pasado ano e tamén no 2024 e o mesmo sumaránse diferentes actividades formativas dirixidas á poboación en xeral, escolares e colectivos, e que durante os vindeiros días se van impartir en colexios, asociacións de veciños e instalacións públicas como a Casa do Peso. A isto hai que sumar que tamén nestes días previos se distribuíron cartéis informativos e dípticos sobre como actuar no caso de que o Encoro da Ribeira colapse, con recomendacións como manter a calma, non coller o coche, non empregar os teléfonos e acudir aos puntos de encontro. Neste caso, o Colexio da Madalena ou o local social Vincallo na Calda Velaíña. Con respecto á xornada de mañá, segundo explicou Rodríguez, está previsto que as sereas ubicadas no Encoro da Ribeira, no Pobo do Muiño e na Rúa Alcalde José Vilaboi Pajón comecen a soar en torno a 1 do mediodía, con diferentes intervalos. Más ou menos a partir, cando acabemos a charla de formación, a partir da 1 ou por aí, máis ou menos, sonarán, digamos, distintos, son pitidos con cadencia de 2 segundos. O primeiro segundo sube, o segundo baixa, e así durante 1 minuto. Ao cabo de 1 minuto, párase durante 5 segundos e volve a iniciarse. E ese sería o sonido que dá a alarma. O sonido para finalizar a alarma serían 30 segundos todo seguido. En vez de subir a baixada do son, sería todo constante, uniforme. Durante a proba está previsto que tamén se conte coa participación de persoal de Augas de Galicia, Protección Civil, Xunta, Delegación do Goberno e Endesa como titular de infraestructura, ademais do Concello das Pontes. O Concello das Pontes ten unha nova oferta laboral, desta vez busca unha persoa capacitada para ser educador ou educadora familiar. O Concello das Pontes vende sacar unha nova convocatoria de emprego. Nesta ocasión, o obxectivo é contratar a unha persoa técnico en educación familiar e ao mesmo tempo crear unha lista de agarda para poñer en marcha un programa dirixido a axudar a familias en situación de exclusión social que respaldará neste caso o Fondo Social Europeo Plus Galicia. O sistema de selección será por concurso oposición en quenda libre e poderán participar todas aquelas persoas de nacionalidade española ou dun Estado membro da Unión Europea que posúan o grao universitario en educación social, traballo social,
psicoloxía ou equivalente e coas capacidades e aptitudes físicas e psíquicas necesarias para o desempeño das funcións correspondentes. Asemade, é necesario non ter sido separado mediante expediente disciplinario do servizo de calquera administración pública e contar co nivel de galego CELGA 4. Con respecto ao proceso de selección, haberá un primeiro exercizo con 60 preguntas tipo test sobre un temario incluído na propia convocatoria. Posteriormente, realizarase a valoración dos méritos das persoas aspirantes e tamén se puntuará a súa experiencia profesional e os diferentes cursos a maiores relacionados co posto de traballo en cuestión. En canto á presentación de solicitudes, para tomar parte nesta convocatoria, as persoas interesadas poderán presentar a súa inscripción no Rexistro Municipal ou ben mediante a sede electrónica sede.aspontes.org. O prazo de inscripción arrancou hoxe mesmo e terá unha vixencia de 10 días hábiles. As bases xa se poden consultar na web municipal ou na edición de onte do Boletín Oficial da Provincia no enderezo www.dacoruna.gal. E aproveitamos precisamente para falar dunha oferta pola que o Concello das Pontes segue apostando decididamente, é o espazo en familia. Despois de presentar a pasada semana a programación conmemorativa ao Día da Muller, a Concellería de Benestar Social segue adiante con outro tipo de actividades dirixidas a botar unha man ás familias e os pequenos e pequenas, sobre todo ante retos educativos como son as redes sociais, a internet e diferentes situacións que están á orde do día, como acoso nas aulas e fora delas ou acceso a idades demasiado temperas ao mundo da pornografía. Unha das principais ferramentas coas que conta o departamento que dirixe Tania Pardo para axudar a familias e menores é Espazo en Familia, un programa educativo que dende a súa posta en marcha no 2021 pretende abordar todos eses temas que son difíciles de tratar na casa e que hai que traballar non só cos pais e nais, senón tamén dende a escola. Sí, Espazo en Familia é un proxecto que temos dirixida ás familias das Pontes, que forma parte, digamos que unha pata de un proxecto máis amplio que temos no Departamento de Benestar Social, que é o Programa de Atención Socioeducativa, que conta con varias líneas de traballo. Unha é o reforzo educativo, onde estamos a traballar con familias en situación de vulnerabilidade, e se traballa a nivel global coa familia e concretamente con esos nenos e nenas que teñen unhas necesidades máis concretas no ámbito educativo. E por outra banda está o proxecto de Espazo en Familia, que está dirixido ás familias con talleres de diversas temáticas, con atencións individuais e asesoramento a aquelas familias que teñen unha problemática en concreta e queren a tratar de maneira individual. E temos obradoiros dirixidos aos centros educativos que se están facendo. O curso pasado fixéronse máis de 160 obradoiros no Concello, dende a escola infantil ata a formación profesional, vale? Abargamos todas as etapas educativas. Espazo en Familia aglutina sesións individuais, charlas abertas e tamén obradoiros nos propios centros educativos de primaria, secundaria e bacharelato, nos que se traballa sobre as emocións, o pensamento crítico, o respeto á diversidade, o cuidado da saúde, habilidades sociais ou sobre educación afectivo-sexual, sen esquecer outras inquedanzas dos proxenitores, sobre todo a hora de lidiar coas novas tecnoloxías e os perigos que traen consigo. Enquisas de que temas de interese poden ser os máis adecuados e o estamos facendo. O último que fixemos sobre inteligencia artificial, houve 25 persoas, que está moi ben, tendo en conta que é un espazo, que hai que ter tempo para aí, xa sabemos todos os problemas que temos diarios, pero que estamos vendo que as familias tamén queren invertir o seu tempo en coñecer, en poñerse o día, digamos, destas cousas que antes pouco se falaba, non? Ou non se falaba directamente. Ademais destas actividades para os pais e nais, Espazo en Familia tamén inclúe reforzo educativo para menores de entre 6 e 17 anos, co que se busca mellorar as competencias educativas e sociais do alumnado do municipio, fomentar a autonomía, a autoestima e a responsabilidade, así como educar en valores transversais, unha iniciativa na que este ano están a participar 23 rapaces e rapazas. É que Espazo en Familia é un exemplo máis do compromiso do Goberno Municipal co benestar das familias e coa igualdade de oportunidades para toda a poboación, xa que investir en educación, acompañamento familiar e formación integral do alumnado mellora a vida de cada participante e axuda a construir unha comunidade máis forte, solidaria e inclusiva. Outra aposta do Concello, xa temos actividade neste senso, formación neste senso, son as comunidades enerxéticas. Tamén mañá teremos unha nova charla neste eido.
O Concello das Pontes xunto co Grupo Seitura 22 vai desenvolver mañá á tarde unha xornada dirixida a dar a coñecer as axudas e programas públicos para crear unha comunidade enerxética que permita aos seus participantes reducir o gasto en facturas como a luz ou o gas. Así, mañá á tarde na Casa do Peso, dende as 7, está previsto que expertos na materia desenvolvan unha xornada dirixida a dar a coñecer o que é unha comunidade enerxética, os beneficios que ten para os veciños e veciñas e as diferentes axudas do programa LEDER 2026 xa convocadas ou que se porán en marcha este exercizo coa fin de substituir instalacións térmicas fósiles por sistemas de aerotermia, biomasa, xeotermia, hidrotermia ou solar térmica ou para conexión a redes de calor de orixe renovable. A convocatoria será entrada libre a toda a veciñanza a completar aforo e, como apuntábamos, vaise desenvolver nas instalacións da Casa do Peso con inicio ás 7 da tarde. Repasamos tamén as eminentes reunións do Clube de Lectura Non Para a Biblioteca Municipal con actividades. En eses clubes de lectura son senllas citas, tanto coa novela negra como con Relendo a Vida, nas que nas dúas teremos visita dos autores, das autoras dos que se vai falar. A marxe de convocatorias como Xoves na Biblio, esta semana a Biblioteca Ribera Rouco tamén conta con ata 3 citas a maiores dentro da súa programación habitual. A primeira terémola mañá mesmo, damando unha nova edición de Relendo a Vida, o clube de lectura para mulleres maiores de 50 anos e que mañá das 10:30 celebrarán un novo encontro de acceso libre. Neste caso, a temática escollida será Rosalía de Castro, a súa vida e obra, ao celebrarse onte mesmo o 189 aniversario do seu nacemento. Xa mañá a noite, tamén na biblioteca, teremos o encontro mensual do Clube de Lectura de Novela Negra, dende as 8, en o que se vai debater sobre o texto de Héctor Carré Hai que matalos a todos, e para o xoves tamén ás 8 quedará o encontro mensual do Clube de Lectura Tradicional, neste caso coa novela de Ana Figueiredo Os bicos feridos. Lembrar que estas 3 convocatorias son totalmente libres e para participar abunda con inscribirse na propia biblioteca para tomar parte xa nos encontros do mes de marzo. Esta fin de semana visita Merino, o dúo madrileño As Pontes. Están a venda aínda as entradas a través da internet, aunque se poden mercar logo posteriormente no propio auditorio. O Auditorio Municipal Alobi non descansa. Este venres volverá a albergar nova cita musical porque chega As Pontes o dúo Merino. A formación que integran Sandra Merino e Alex Gallego presentarán na nosa vila o seu último proxecto musical nun formato moi especial, en acústico, e co que están a visitar pequenos locais esparexidos por todo o país e con moi boa acollida. Tratase neste caso del Bosque, terceiro disco do dúo madrileño, no que plasman unha viaxe polas diferentes experiencias vitais de Sandra dende que era nena e ata o seu momento actual. Y se me olvidaron todas las canciones tristes, se llenaron de color porque apareciste. Y se me olvidaron todas las canciones tristes, se llenaron de color. Hace algún tiempo que no recuerdo qué dolor me recorría por dentro, que no sé dónde están mis ganas de salir corriendo, que a veces creo que despegan mis piernas del suelo y vuelo muy, muy lejos porque apareciste. Ademais dos temas propios deste novo traballo musical, Merino tamén vai interpretar varios dos seus éxitos previos, Piel, Equilibrio e Humo, nun concerto que está programado para as 8:30 da tarde e para o que aínda nos podemos facer cunha localidade na web aspontes.sacatoentrada.es a un prezo de 10 euros máis gastos de xestión, ademais do mesmo día do concerto na billeteira do Alobi, unha hora denantes do seu inicio. Repasamos agora unha das últimas actividades de Entroido, que foi ese concerto da banda xuvenil, un concerto absolutamente atípico e original, pero cheo sen dúbida de calidade.
A música é un dos indispensables do Entroido e dende a Escola da Banda Cultural Recreativa das Pontes apostaron precisamente polo que mellor saben facer para festexar estes días de algarabía e organizaron un concerto da man dos seus grupos de iniciación e dos conxuntos das diferentes modalidades. Unha proposta fantástica coa que a entidade pontesa puxo o broche de ouro a unha semana con diferentes audicións por instrumento e que permitiron a familiares e mestres desfrutar dos grandes avances dos alumnos e alumnas das distintas disciplinas que se imparten no centro. Esta última convocatoria tamén foi todo un éxito de público, non só pola calidade destes pequenos artistas, senón tamén por un repertorio con temas do máis coñecidos. Os encargados de abrir o recital foron os pequenos e pequenas de música e movemento, cun clásico de Saint-Saëns, a Marcha Real do León. Tras destas feras chegaba o momento de desfrutar de cancións máis contemporáneas grazas a conxuntos como de saxos ou clarinetes, con pezas como Viva la vida de Coldplay, a banda sonora de Los Simpson ou Mario Bros, temas de Richie Poveri e incluso un clásico de todos os tempos como Stand By Me de B. King. Como peche, os integrantes da banda xuvenil interpretaban dúas pezas baixo a dirección de Tamara Soto, un pasodobre e unha mestura de cumbias do máis movida, ideal para clausurar esta particular festa musical do Entroido.
Imos facendo previsión xa para a fin de semana. Queredes ir ao cine? Aquí en As Pontes, pois pechamos o mes de febreiro con dúas ofertas, como sempre, do máis interesantes. Un dos títulos cinematográficos da tempada, Cumpres borrascosas, chega hasta a fin de semana á sala de proxeccións da Casa do Peso. A particular versión do clásico de Emily Bronte, reinterpretado pola directora Emerald Fennell, con Jacob Elordi e Margot Robbie como principais protagonistas, é a proposta para as sesións adultas coas que a Concellería de Cultura vai pechar o ciclo de cine deste mes de febreiro. O drama de case 2 horas de duración recolle a imposible e tóxica historia de amor entre Cathy Earnshaw, unha rapaza de familia adiñeirada, e Heathcliff, un criado orfo que serve precisamente a esta familia de postín. No eres suficiente. Para ella no. El señor Linton me ha pedido que me case con él. Heathcliff se ha ido. Debe aceptarlo. Cathy. Heathcliff. ¿Por qué me dejaste? ¿Por qué traicionaste a tu corazón? ¿Dónde está el problema? Aquí. Sea lo que sea de lo que estén hechas las almas, la suya y la mía son idénticas. No toleraré más a ese desalmado. No dejaré que se acerque a ella. ¿Cree que eso va a detenerme? Cumbres borrascosas proxectarase o sábado ás 7:30 da noite e o domingo dende as 7:30 da tarde. É dun clásico da literatura universal a un filme de animación francés para o público infantil, porque o sábado e o domingo teremos Arco, unha produción dirixida por Hugo Bienvenu, ambientada no ano 2075, e onde Iris, unha nena de 10 anos, vai axudar a un misterioso rapaz caído do ceo cun traxe de arco da vella para que regrese neste caso ao seu fogar. ¿Estás bien? ¿Cómo te llamas? Arco. ¿En qué año estamos? En 2075. ¿De dónde vienes? No puedo... Los niños no caen del cielo. Es como si no existieras. ¿No has visto nada extraño en el bosque? Acabo de ver un arco iris. ¿Pero cómo es? Nadie debe conocer el futuro. Nunca. Había un diamante en mi traje. No puedo volver a casa sin él. Vas a tener que correr muy rápido. Si te atrapan, nunca te dejarán volver a casa. Nominada aos premios Óscar e aos César como mellor película de animación, Arco proxectarase o sábado e o domingo ás 5 da tarde. Como sempre, as entradas xa están á venda na web aspontes.sacautentrada.es. Foi todo por hoxe, foi todo por este martes. Mañá é mércores, mañá volvemos, quedamos aquí na televisión local e nos nosos servizos informativos diarios. Grazas, de que mañá, boa noite e bo descanso.